Entre os puntos incluídos na orde do día figuraba a continuidade do proceso de municipalización da piscina da Cachada a través dunha moción presentada por Boiro Novo, que saiu adiante cos votos a favor de todos os grupos, agás o PP, que se abstivo. Que se siga, efectivamente, ca municipalización da piscina, que se siga e que se busque a fórmula para que se poda dar formación, para que se podan dar cursos de natación pois ás persoas que non só sexan dentro do club de natación e de forma coordinada con eles, evidentemente, e co resto de usuarios da instalación e que, evidentemente, se axilice o máximo posible esa municipalización da piscina municipal. Tamén se aprobou a modificación da ordenanza reguladora do IBI e o ditame de rectificación do inventario de bens. Pola contra, non saiu adiante a moción presentada polo Partido Popular en relación ao recurso interposto polo Goberno do Estado contra a Lei Integrada do Litoral de Galicia. Ante o anuncio do 10 de outubro do Goberno Central da presentación dun recurso ante o Tribunal Constitucional contra a Lei de Ordenación e Xestión Integral do Litoral de Galicia, desde o Grupo Popular lamentamos que presentaron o recurso directamente sen iniciar antes un proceso de diálogo coa convocatoria cunha comisión bilateral na que intentar limar diferenzas, que se base nun suposto informe do Consello de Estado do que non temos ningunha información, que esperaran xusto hasta o último momento para presentar o demandito recurso foi presentado o derradeiro día. Quero dicir antes de nada que esta lei foi aprobada por 42 votos a favor do Partido Popular, sen ningún voto en contra e cas abstencións do Grupo do Partido Socialista e do BNG.